Bos días a todos. Benvidos a esta 27ª edición da Festa do Choco aquí en Redondela. Como sabedes, este ano a Festa do Choco recibiu, como digo, foi nomeada a Festa de Interés Turístico de Galicia, o que, bueno, temos que agradecer a todas aquelas persoas que durante estes 27 anos estiveron traballando para que esta festa chegara ata hoxe, ata o día de hoxe. Tamén temos que agradecer hoxe a presencia aquí de María José Bravo, delegada territorial da Xunta de Galicia en Vigo, da directora xeral de Turismo, Nava Castro, a que agradecemos especialmente pois as labores para adquirir esa categoría de interés turístico nacional de Portugal Galego. Tamén agradecemos a presencia de Juan Carlos Maneiro Caudillo, secretario xeral do MAR, de Marta Iglesias, diputada provincial de Cultura, de Santiago Rodríguez, inspector xefe da Policía Autonómica, o comisario jefe Ángel González Blanco, e tamén de Juan José Durán, presidente de Portos de Galicia. Estas son as autoridades que se nos acompañan aquí e que veñen a disfrutar con nos desta Festa do Choco. Festa do Choco que un ano máis sirve para que nos reunamos aquí e para que potenciar deste xeito pois un produto como é o choco para Redondela. Redondela que, como sabedes, durante este mes de maio pois ten moitos actos aos que todos están invitados. A próxima semana tamén tenemos o Festival de Títeres, a que esperamos que tamén pois acuda moita xente e a finales deste mes esperamos vos aquí nas festas do Choco. Perdón, da Copa. E sen máis, posto que todos estades desexosos de escoitar as palabras do noso pregoeiro, vamos presentar a Xosé Antonio Toriñán. Pensei que era un tiro e se me tiraba o can. Eu vou falar por aquí, que me puxeron isto, pero vou utilizar tamén, porque o atril, porque eu estou acostumbrado a veces que fomos a Tregós, empecé este ano só porque tuve a sorte de que, bueno, en principio confiaron en mí para levar un programa da televisión de Galicia que estaba a Taurilandia. Non sei se o viste só como vez. Moito non, porque quitaron, non dixeron que había pouca audiencia, así que pouco visto. Pero que dixeron, non quere decir que fora así. Eu antes iba con... Bueno, non iba eu, iba Mucha e Nucha, non sei se vos sabedes. Mucha e Nucha da vos conta, non? Que mandaron moitos recuerdos, os cociñeiros dixeron, salúdame sempre a esa gente, chámame moito. Empezou unha falda, sí, e Mucha díxome, ai, a festa do Choco, que bonita. E a outra dixo, non, muller, é a festa do Pocho, non, muller, é o Choco. E estarían aquí encantadas de vir tamén, pero convidaron Mucha a min só. E dixen, un pregón, vou mirar a ver que andeu os anos anteriores. E mirei en internet, porque hoxe podes buscar todo en internet. E vi que viñera o de Larpeiros, o primeiro Belino Campos, de primeiro, despois veo Tomás Alonso, que é Larpeiro con bailou máis. Despois veo Galloso, que igual non se ve na tele que está Larpeiro, pero ainda máis tamén. E vexo que ile subindo cada ano.
Gústame que suba ao nivel dos pregoeiros da festa de Choco. Gústame. E vou ir para arriba, nunca para atrás. É o Galloso ano pasado. Galloso de Luar, non o da Caixa de Cristo. De Fadalajón prefería que tuvera outro para poñelo a andar. Bien, non me vou meter por aí. Non me vou meter en berenjenales por agora, porque non vou falar nada disso. Sei que Galloso estuve con el o venres en Luar, porque facían 900 programas, que xa son bastantes, levan 20 anos, e non ten traza de parar tampouco. E nos encantados, como isto, máis festas, aquela é unha festa pois, que siga moitos anos. E díxome, estou o ano pasado sin estive e tal, porque cando falei que a xente do Concello dixeronme, non, ves, si estás como 30 minutos ou 40, como a Galloso o ano pasado. Pero como Galloso estuvo 40 minutos falando, non me extrañou eso, extrañoume que dando un pregón tamén tuvera 40 minutos falando, non? E que eu teña que estar 40 minutos falando, estuve hasta cantei. Galloso veu aquí a cantar a Redondela. E pasaste. Correcto, está ben, está ben. Hoxe fai bo día, eu non vou cantar. Os que están na praia, pois xa están na praia, non nos vamos tampouco molestar, non? E pasou unha cousa importante que me dixo. Pasou unha cousa no pasado que me olvidei dunha parroquia. Dixen as parroquias, usted de onde é? De que parroquia é usted? De Redondela. E de cal se olvidou? Porque dixo, olvidouse dunha parroquia e dixo. Olvidouse de Reboleda? No, creo que non, pero é bueno ler. E el viña de listo como que se aprendera. Pero é bueno ler. Así que os que tales de cada parroquia levantad a man, como cando marca o Celta. Bueno, este ano tampouco estás moi acostumbrado, claro, bueno. Cando marcaba o Celta, o Deportivo, xa se fondo o Deportivo tamén. Que perdeu onte, que é para esperar por o Celta. Claro, se vamos xuntos a todos lados. É como as caixas. Se hai que fundimos xuntos. Vou a ler, por levantar os brazos e así, eso sempre fan os pregoeiros importantes. Que non, sabes, poñen voz así de... Porque hai varios tipos de pregoneiros, non? De pregoeiros. Hai os que veñen de poetas ou historiadores, xente da cultura que fala de Redondela, as primeiras vías do tren, que houve os primeiros viaductos xa no ano 1643, a xente de... Sabes, falan así como máis grande todo. Vamos a facer unha lectura como isto, non? As parroquias de Redondela. Hai xente de Cabeiro, non viñeron. Os de Cedeira non sodes moitos tampouco, pero se necesitades asfaltar calquer cita ou isto, o alcalde se Cesantes. Os de Cesantes son os que máis levan, correcto? Chapela. Eres valiente, viña che ti sola canella. Non quería entrar nesto. Teñen algunha festa de Chapela hoxe para contrarrestar Redondela. Porque, bueno, eu me equivoquei cando viñamos pola autopista e salí na salida de Chapela. Eres a única de Chapela, pero hai que dicir que é a única parroquia de Redondela que ten salida da autopista. E paramos a preguntar e dixeron a capital de Redondela xa tiña que ser Chapela. Xa que non están aquí, o que vamos a decir é en la vida seréis capital. Que quedamos ben. Bueno, alcalde, ti non digas nada, ti rica e ti, si que le rento todo. Os de negros, viñeron? Están pola parte da la de arriba. Quintela? Eu? Dúas, bien.
Reboreda. Redondela. A ver, os de cesantes. Hai máis de cesantes que de Redondela, correcto. Sacha Monde, grandes bailadores, aí están, 1, 2, 3, 7. Trasmañó, 2, 3. Trasmañó. Pilar Rumbero. Ventosela. Bien, tamén correcto. Estades aquí, os vecinos cos que vos levades mal están alá no fondo. Vilar de Infesta. O Bicho. Bijo. Non é parroquia de Redondela. Non ve nada de Vigo. Santa Comba. Vos. Santa Comba hai 2. E encima ven envenenado. E o resto vides a papá, non? De fora. Dos que estades de alrededor. De Moaña, de Cangas, de Nalgén. Viñeste nadando ou diste la volta, pero... Porque agora non tedes peaje. Agora, claro, a vivir. E os de Pontevedra... Se volvedes para arriba no día, gratis. Vale? Non encherse moito que pode dar tráfico, Tamén aos vecinos, aos de Viejo, aos de Pazos de Borbén, que son así os máis arrimados, aos Pazos de Borbén tamén. Bien. Face de festa, vos tamén imos nos alá, vale? Ponte Caldelas e os dos do outro lado da ría, que xa decía. Pois que saludados xa a todos, xa estades saludados, é o primeiro que se fai un trefón. Primeiro falar do Choco, tamén dixeron o Choco, son da parte das Rías Altas, tampouco. O Choco é, mirei en Wikipedia. Conocedela? Sí. Algún sí, outro río si non sabe nin do que fala. E ponía Sepia Xiva. Choco, Sepia, e dixo o alcalde, deso nada! O Choco, o resto é outra cousa. E o Choco é o produto polo que se fai esta festa. Cando é unha chea de cousas. Arroz con Choco. Empanada de Choco. Agora viñeron uns de Italia que fan espaguetis de Choco. E moitas cousas de Choco. Seguide facendo a festa, pero eu vou vos contar unha cousa importante porque eu non sabía de que falar, porque se viñeron todos os que fan os programas de comer na televisión, se ven gallosos, que fala a Dios. Eu que máis vou ter que contar, pero atopei unha cousa importante, que seguramente ningún de vos pasouse cos chocos. Que vai a ver. Seguramente ningún deles o contou nunca, non? Ou seguramente non contou. O Concello de Cultura dirame se vou ben. Imos falar hoxe da importancia do Choco na batalla de Rande. Para que vexades hai cultura ou non hai. Ao final desto igual ainda me tens que dar unha subvención. A ver, vamos a ver. Antes de empezar, recordar que se estades a gustos en Redondela, xa tuvestes a festa dos vellos, ven agora a festa da Coca. Eu, ainda que son cómico, non vou facer chistes sobre isto, porque supoño que xa estaredes cansados de oír o chiste da Coca e de estar pegados á ría de Vigo, vale? Vou empezar por unha cousa importante. O que vos decía de buscarlle unha importancia clave na historia ao Choco. Vamos a ver, eu algo estudiei hasta terceiro de GB, así, agora van cambiar para a 12 e xa vai haber moito máis estudio. Contábanos que en Vigo, na ría de Vigo, que Vigo era a entrada dun lado, podía ser a ría de Redondela tranquilamente. Contábanos que hai barcos de cando viña o ouro das Américas, pois enterrados no fondo da ría, que hai unha chea de ouro, de prata, de diamantes.
soterrados debaixo da Ponte de Rande en toda esa zona de alrededor da illa de San Simón. E eu vou vos contar unha cosa importante que igual non sabedes. Nesta batalla de Rande, que foi alá polo 1702, cara a octubre de 1702, viñan os barcos das Indias un cargamento grande que era a chamada frota de ouro española. Viñan cara a Cádiz porque calzaron o carro na Habana de todo, calzaron o carro de ron, de ouro, de todo, e viñan cos ouros das Américas e viñan cara a Cádiz. Pero chegando a Cádiz dixéronlles que rodeando Cádiz estaba a flota inglesa e holandesa e que igual lles daban caña e levaban todo para arriba. Extrañame que non era algún alemán tamén. Seguramente estaban tamén os alemáns que foron de joder o carpo e levaban para arriba. E o barco daquela viñan a Cádiz, non iban directos a Suiza, porque Suiza ten pouca playa. Entón viñan cara a Cádiz. E quen mandaba eran os reis, aquel eran os reis, non como agora, que os temos tamén, pero ainda casan como o carallo. Non, porque se casaran ben, vamos a ver. Na verdad, perdón, non sei se está o rei ou a princesa por aquí, que me disculpe, pero... Non, porque son de festas, Porque eu pensei que a que lle salira mal fora a nosa, a duquesa de Lugo. Eu pensei que o que lle salira malo fora ela, porque vías o outro, xogou o balonmano, no Chapela, creo. Extrañame que non tuvera no Chapela, o Ajo, que non fora accionista de Pescanova. Bien, non vamos a facer chistes, por favor, con isto. Ya está. Bueno, despois igual fago outro, Era como a da hora, casaban así con xente extraña, e daquela que estaba Felipe Lermoso, me parece, que era o sucesor tal, e estaba o tipo un pouco... volvíase loco, era heterosexual, non sei que lle pasaba, cousa rara. E decidiu, botanlle a culpa a él, que había problemas así na corte, non sei se máis ou menos que ahora, como vos dicía, porque a duquesa de Lugo casou con un que vai por Dios, e a outra casara bastante ben, aparte o tipo era grande. Claro, se o hermano tiña a man grande, e se ten a man grande xa sabedes, mide o dedo, multiplicas por 3,14 pi e das o número de calzado, todo eso. Pero o chaval o problema non tiña neso, tiña no bolsillo, e daquela había eses problemas. E entonces a corte dixo, non viñades a Cádiz, que temos xente aquí, e é mellor mandalo para Galicia. E dixeron os que viñan no barco, macho, pero en Galicia non hai milicias, non hai con que defenderse, non temos infraestructuras tan boas como as que hai en Cádiz para descargar, non temos... Como agora, igual que agora máis ou menos, non? Mandaron para aquí e chegando aquí, pois, eles viñeron ben, meteronse na ría de Ibezo, viñeron hasta Redondela. Sei que era a festa do Choco. Non, porque viñan porque había festa. Viñaron para aquí, a papá, non sabes? Viñaron para arriba, a festa do Choco, verxan Sanchas, a da Coca, a da Ostra de Arcade, a da outra, de todas. A dos bistés, a da bistés empanados, viñaron os italianos, van a ver a festa dos pacetes, sabes? Entón, pararon ao lado da ría de Viejo, e que a xente de aquí conta a historia, que a xente de Redondela e de toda esta zona, pois axudoulles a descargar, a ir descargando, porque había que leválo para Madrid, en carros de bois. Non iban no AVE como agora, iban en carros de bois, nin había autopista, sabes? Levaba tempo, e a xente algo cargaría, pero algo quedaría na casa tamén, que aquí hai moi boas casas e moi boas edificios, e descargaban. Pero o rei conta a historia que dixo, que volvan a cargar, que en Cádiz xa non estamos outros, hai que vir de volta para baixo, sabes? Era porque aí as subcontratas de transporte, pois sempre algún levaba algo, non sabes? Un máis outro, o que levaba o transporte para arriba e para baixo. Entón volveron a salir, e tiñan os barcos na illa de San Simón, que ali había un de aquí, non sei se era de Chapela, de Redondela ou
ou de donde era, que se chamaba Mendiño, conocedes? Mendiño, que era un cantante, era como a Pablo Alborán, pero daquela época. Estaba na illa de San Simón, cantando unha canción, ali cercaron as ondas que grandes son. Espera que teño aquí. Estaba él cantando, seríame unha ermida de San Simón, cercaron as ondas que grandes son, aí atendendo ao meu amigo. Aí atendendo ao meu amigo. Estaba él máis outro, supoño. Había dous atendendo uns aos outros. E sigue estando na ermida no alto altar, cercaron as ondas grandes do mar. E eu atendendo ao meu amigo, e eu atendendo ao meu amigo. 4 levaban. Bueno, é unha cosa, estaba el ali, dixeronlle, arranca daqui que non te queremos ver, e colleron os barcos e saían da ría de Vigo, cos barcos cargados de ouro outra vez. Pasaron por Redondela, pero enteráronse os ingleses e os holandeses co tesoro e os ouros todos da América estaban aquí. E puxéronse en fronte ás tías diante e os outros dixeron, dá para atrás que veñen aí. Volveron para atrás. Amarraron ben os barcos á ponte de Rande, en baixo. Ao ser no día non lles cobraron a volta, non lles cobraron os de pé. Non, espera que me pollo, por un sonríe, Que sale bonito. Este é que vai salir no periódico, levantad as más, veña. Vale, seguimos, era unha pausa para a publicidade. Estábamos que San Simón, estaban os barcos amarrados na ponte de Rande e intentaron salir. E o que iba mandando era Manuel de Balboa, creo que se chama o capitán das naves, o da expedición, que de aí saliu o capitán Pescanova, porque saliu a cousa máis ou menos. Estaba Rodolfo Langostino tamén, pero xa marchou antes Pino Cerou. Xa dicir, lo bueno sale bien, do carallo. Bueno, estos son outros temas, vamos allá. Salían de novo e viñamos entrando na ría, viñamos os holandeses e os ingleses atrás dos outros que estaban vendidos porque tiñan os barcos así que empezaron a loitar. Había xente deste lado, do lado de Vigo, do lado de Redondela con cañóns e tal, e disparaban desde este lado, pero cos cañóns non chegaba ben. Eles viñan pegados ao lado de Moaña, ao lado de Canga, non sabes? Viñan tal, a Juma ainda levou un pau porque estaban os das preferentes na ría, e tuveron que dar volta para atrás, pero colleron carrerilla e volveron. E chegaron aquí e mesmo chegando estaban bombardeando os barcos. O capitán Balboa dixo, hai que afundir estos, polo menos que non leven os cartos para lá, porque somos así, non? E antes de que o jane outro me cago en terra na horta. Afundiu os barcos, tal, un barco que non casi facía pé porque estaba aquí mesmo contra as playas xa, non foron capaces de afundir, o quixeron no queimar. E estaban había no medio da batalla aí, un tal, viñeron os holandeses, cargaron o que puderon e levaron para lá, e os outros barcos afundíronse todos no medio da ría, no alrededor de San Simón, alrededor da ponte de Rande, donde agora están os chocos. Acabou a batalla, pasaron os anos, pasou un barco. Isto non van falar da crema que levaba o Feijóo na espalda, non se pode decir nada. Perdón por isto, é normal que non veo ni funderes, Non, porque iba a facer a coña da crema co día que estaba. O tal desto non me gostou nada. Aí metín a pata, ainda non cobrei, me cago en la vida. E daquela, vou seguir, o que vos dicía, ese ouro caeu todo para o fondo do mar, os diamantes, a plata toda, e quedou aí, e o choque, ven do mar, cara a esa zona, non por casualidade. Ven aí
Porque din, non, de que viven? Comen outros peixes, crustáceos. Que comen os peixes? Que comen os crustáceos? O fondo, que hai no fondo do mar. Que come o choco ao final? O ouro. Aí se mete fino. O ouro, o choco, a festa de hoxe, a festa do choco, o choco dentro, por un lado por outro, trae ouro. Se vos pillan, se os saben estos de compro oro, tades nesos que non hai festa para, non é? Que o ouro comeu no choco. E o mellor de todo é que, ou o peor, nós comemos no choco. Que ti velo choco é fopo non é. Non é para ter na casa de mascota. Pero se sabedes que ten ouro dentro, carallo, é? Nós comemos o que é blando. Pero o ouro e as pedras preciosas, os minerales, quedan neso que ten dentro. Sabedes como se chama? Ah? A pluma. A pluma. As huevas. O duro, dixo, o que é duro? A concha. E dixo, as huevas, home, poden quedar ahora nas huevas, pero... non, dixo no duro. Queda lleno duro. Na cuncha. No de dentro. Nós comemos o resto, eso... Poñémoslo aos paxaros. Porque din, é moi bueno que les dá calcio para os huevos. Pónselle duro o huevo, pero non é calcio, é mellor darlle yogures. A cuncha o que hai que comer, é o que ten ouro, é o que ten os minerais preciosos do fondo da ría de Redondela. Porque por eso o paxaro, sobre todo o canario, de que color é? Amarillo. E como canta? Como traballa un canario? Canta a Dios. Pero non fai nada como os cubanos. Veo todo da lá. Dadevos de conta de que ter a festa do choco é ter un tesouro. Así que conservade a moitos anos. Moitas gracias por vir. Espero que pasedes un pouco ben e a cultura sempre fai falta. A verdade non. Gracias. Boas tardes.